Hola a todos. En este vídeo vou a tratar de explicaros as diferencias entre as referencias absolutas, relativas e mixtas a hora de copiar unha fórmula en Excel. Abrimos unha folla de cálculo que temos previamente configurada e podemos ler que a referencia relativa é cando unha fórmula, calquera que referencia que se fai a unha cela, non leva ningún símbolo do dólar. Temos aquí a fórmula e vemos que nin nas letras das columnas nin nos números de fila leva o símbolo do dólar. De maneira que cando copiamos hacia abaixo, súmalle 1 aos números das filas, cando copiamos hacia arriba, réstalle 1 aos números das filas, cando copiamos hacia a dereita, súmalle 1 ás letras das columnas e cando copiamos hacia a esquerda, réstalle 1 ás letras das columnas. En un exemplo que poderíamos ter, por exemplo, se sumáramos eses dous números, inseriríamos a fórmula B14 máis C14, lle daríamos a intro e agora copiaríamos e pegaríamos esa fórmula nas dúas celas de abaixo e como teñen referencias relativas, pois Excel hacia abaixo lle sumaría un número ás filas e faríamos a operación nas dúas celas. No caso de querer sumar unha columna, B14, B16, a hora de copiar hacia a dereita, pois entón Excel, en este caso C14, C16, lle sumou 1 ás letras das columnas e fixo perfectamente o copiar e pegar. De maneira que nós utilizamos referencias relativas cando queremos copiar hacia abaixo a mesma fórmula ou copiar hacia a dereita ou hacia a esquerda. As referencias absolutas significa que na mesma fórmula aparece o símbolo do dólar diante das letras das columnas e diante dos números das filas. O que fai que cando Excel copia esa fórmula en outra cela non fai modificación ninguna, se escribe exactamente igual. O exemplo sería, se eu fixera o sumatorio de esta columna, veríamos que agora temos aquí a fórmula coas referencias relativas, non absolutas, sino relativas. Se eu copiara, lle dera a copiar e pegara esa fórmula, igual que explicamos antes, as referencias relativas, lo que faría sería actualizar os números de fila e as letras das columnas, de maneira que non me serviría. Para poder copiar esa fórmula e que non teña ningunha modificación, eu a esta fórmula teño que poñerlle o símbolo do dólar diante da letra B, diante da fila 21, diante outra vez da letra B e da fila 24. Deste xeito, eu esta fórmula a copio e a pego donde eu quero sin que haxa modificado absolutamente nada na fórmula. Podería calcular o total dunha columna en varias celas en distintas posicións da miña folla de cálculo. Ben, as referencias absolutas, como vimos anteriormente, podemos facelas ben aos números de fila, de maneira que se chamaría referencia absoluta parcial a filas, ou ben nas letras das columnas, o que se chamaría referencia absoluta parcial ás columnas. Imos ver dous exemplos. Neste exemplo, quero calcular o IVE en estas tres filas de tres bases diferentes, para despois calcular o total da factura. De maneira que eu o IVE o calculo mediante a fórmula multiplicando a base
por unha casilla fixa que teño aquí co tanto por cento do IBE. De maneira que se eu quero pegar esta fórmula aquí abaixo, teño que facer de maneira que o número de fila non se me mova cando pegue hacia abaixo, de maneira que teño que facer na casilla F21 unha referencia absoluta parcial a esa fila, para que o 21 non se mova e cando eu pegue hacia abaixo me calcule o 21% de 100 sería 21, de 1000 sería 2100 e de 200 sería 42. E xa podería calcular aquí o total da factura sumando a base máis o IBE. E como esta sería unha fórmula relativa, tiraría hacia abaixo e me sumaría as dúas bases. Agora, si tuviéramos a tabla anterior posta en dirección ás columnas, entón estaríamos a falar dunha referencia absoluta parcial ás columnas, de maneira que eu calculo o IBE en esta cela, multiplicando a base da factura 1 polo IBE que o teño aquí, pero agora, si quero pegar ese IBE hacia a dereita, a miña referencia que non quero que se mova de columna sería, en vez de o 21 que señala a fila da casilla do IBE, tería que poñer o símbolo do dólar diante da G, que sería a columna de esa propia cela. De xeito que agora, cando pego hacia a dereita, me calcula outra vez igual. O IBE de 1000 serían 210 e o de 242. E agora, igual que antes, sumaría a base con o IBE e como serían referencias relativas, o pegaría hacia a dereita. Por último, temos un exemplo donde na fórmula o símbolo do dólar de unha cela afecta á letra da columna, en este caso a B, e na outra referencia da cela o símbolo do dólar afecta ao número da fila, e estaríamos a falar dunha referencia mixta. Entón, aquí, dependendo hacia onde copiemos, se move un número ou se move unha letra. Cando copiamos hacia a dereita, fixádevos que a B non se move, pero si se move a H. Cando copiamos hacia a esquerda, a B non se move, pero si se move a F. Cando copiamos hacia arriba, non se move o G nin o 6, pero se move o 1 en relación ao 2, e hacia abaixo o 3 en relación ao 2. Imos ver como se faría isto. En este exemplo, queremos calcular unhas comisións dependendo de unhas cifras que temos aquí á esquerda. De maneira que eu, para calculala, a fórmula que utilizo sería multiplicar a factura por a comisión. E agora quero utilizar esta fórmula para pegar tanto hacia a dereita, para que me calcule distintas comisións da mesma factura, ou hacia abaixo, para que me calcule a mesma comisión en distintas facturas. De maneira que aquí, cando pego hacia abaixo, o que me interesa é que non se mova a fila de esta casilla, que se estaríamos a falar da C22, de maneira que poño o dólar diante do 22. E para poder copiar hacia a dereita, a min o que me interesa é que non se mova a letra da columna da factura que quero multiplicar, en este caso sería a B, poñería o dólar diante da B. Estaríamos a falar, en este caso, dunha referencia mixta. Agora, podo pegar hacia abaixo de maneira que calcula o 10% de 100 serían 10, de 1000 serían 100 e de 200 sería 20, e podería pegar hacia a dereita
de xeito que, como comprobamos, o 15% de 100 é 15, o 20 é o 20, o 50 é o 50, o 50% de 200 é 1000, de maneira que, se nos fixamos, aquí temos unha referencia mixta. Pechamos a folla de cálculo e nada máis. Espero que en este vídeo os quede claro como se fan referencias relativas, referencias absolutas, parciales a fila ou parciales a columna e referencias mixtas. Un placer. Ata outro.